O Concello de Meis organiza este Nadal unha serie de actividades para que os máis pequenos gocen das festas e os máis maiores recuperen a ilusión. A primeira das iniciativas é a Ludomeis de Nadal, unha actividade para entreter os pequenos durante as vacacións e, a súa vez, axudar a conciliación familiar. Os nenos e as nenas de Meis empezaron a ludoteca Ludomeis Nadal 2021-2022 que están, os nenos están contentísimos con este primeiro día, xa deron unha volta no tren turístico, xa saudaron a Papá Noel e agora en un ratiño vai a ir Papá Noel a saudalos mentres merendan, co cual, está sendo unha mañán de moito movimento e que lle está gustando moito a xente. No inicio do Nadal en Meis estivo presente Papá Noel, que visitou tanto os nenos e nenas da Ludomeis como o resto de pequenos da vila que o agardaron na Praza de España. Tamén vai estar toda a mañán por aquí por a praza, vai a entrar no multiusos a estar un ratiño cos nenos da ludoteca, pero tamén cos nenos que estén por aquí xogando pola plaza, vai a saudar a todo o mundo. Tanto Papá Noel como os nenos e os máis maiores puideron gozar do tren de Nadal de Meis, un viaxe turístico polo concello que ninguén se quixo perder. Estamos vendo que hai, ademais dos nenos da ludoteca, moitísimos nenos do pobo que veñen a ver a Papá Noel, que obviamente para todos os nenos, e que veñen a pasear no tren, e ademais xente maior que lles está gustando moito a iniciativa. O tren fai unha pequena ruta, vai por aquí polo centro de Mosteiro, vai pola Saleta, pola parte exterior da Saleta e lles está gustando moitísimo. O propio Papá Noel afirmou estar moi contento no Concello de Meis e que ten preparados regalos para case todos os nenos e nenas. Hai para todos, pois que se portaron ben. As actividades de Meis continuarán nas vindeiras datas co espectáculo de bambolina, a visita do palpador, unhas excursións para os máis pequenos á pista de xeo, a cabalgata de reis e a gala Meisinos Meisinas do ano.